a segunda ponencia de Ponte dos Grozos con María Begoña Codesal e Patricia Boedo. Hola, sí. Hola, boas tardes. Aquí vamos a miña compañeira e eu, ela Begoña, eu son Patricia, vamos vos a contar un pouquiño o traballo que fixemos o ano pasado. Isto xurde dun traballo que comezamos o ano pasado, un traballo que tiña como obxectivo principal coñecer o que era a realidade virtual e saber cales eran as aplicaciones que podían ter na aula. Éramos 8 profes de distintos niveis, dende terceiro ata sexto, e tamén formaban parte deste grupo de traballo especialistas de inglés. Bueno, é que é isto da realidade virtual? Podría dicir que a realidade virtual é un universo máxico onde os nosos soños, os soños dos nosos alumnos, se convirten en realidade. Pero en realidad o que é a realidade virtual ou para que serve? A realidade virtual supón unha inmersión nun mundo de 360 grados e con obxectos en 3D cos que podemos interactuar. Entón, o noso alumnado, cando utiliza a realidade virtual, síntese protagonista da súa aprendizaxe. Con só poñer unhas gafas de realidade virtual, séntese o protagonista, convírtese en un creador activo de contidos, porque el necesita estar activo cando se pon esas cascos, está en calquer proxecto de realidade virtual, síntese activo, forma parte de ese mundo e, ademais, aíslase da realidade que o rodea. É unha realidade, a da realidade virtual, unha realidade completamente digitalizada. E, ademais, a nós, no noso centro, permítenos a realidade virtual abrir tamén unha porta tanto a aprendizaxe formal como a aprendizaxe informal. Refírome a aprendizaxe formal porque traballamos coa realidade virtual na aula, nas diferentes aulas, como dixo Patricia, pero tamén a aprendizaxe informal, porque no centro, dende hai uns anos, como sabedes moitos, funciona o Club de Código. No Club de Código participan alumnos de diferentes idades, dende cuarto ata sexto, donde uns mentores axudan a outros de forma voluntaria a aprender a programar. O que máis nos impactou cando levamos a realidade virtual á aula foi a sorpresa que provocaba nos alumnos. Eso é algo bastante raro hoxe en día, que teñen acceso a tantas e tantas cousas. Era un guau continuo, era un non penchar a boca, a todos lles chamaba a atención. Era unha sorpresa que eles levaban continuamente durante o traballo. Vían que eran os protagonistas da aprendizaxe, que podían construir, que eles aprendían pero dende dentro, formando parte do que estaban aprendendo. Era algo que lles resultaba super motivador. Poderíamos dicir que a realidade virtual sírvenos ou é unha forma de conseguir que os rapaces adquiran habilidades e capacidades que lles van a ser básicas para a vida e para o traballo da sociedade do século XXI. Por exemplo, a comunicación, porque cando traballamos con realidade virtual van a ter que utilizar tanto a palabra de forma oral como de forma escrita. De forma oral porque van a ter que presentar os seus proxectos aos seus compañeiros e de forma escrita porque van a ter que facer un caderno, van a ter que traballar, facer un guión, facer diferentes presentacións. Pero non só iso, tamén van a ter que traballar en equipo e, ademais, a nosa aplicación permite traballar colaborativamente, é dicir, que nun mundo, nun espacio virtual, poidan traballar ao mesmo tempo 2, 3 ou 4 rapaces á vez. Ademais, tamén proporciona, axúdanos a fomentar a creatividade, porque nós traballamos con retos, con aprendizaxe baseado en retos, e eles teñen que afrontar eses retos e dar respostas creativas a eses retos. E tamén desenvolve o pensamento crítico. A partir dos retos, os retos van a ser de menor a maior dificultade, teñen que ir ideando solucións e solucións creativas. Pero non só iso, como dixen antes, aprendizaxe en primeira persoa. Os contidos, como eles son os propios protagonistas, quedan máis pegados na mente. E, ademais, porque tamén se produce unha viaxe, pódese producir unha viaxe no tempo e no espazo. Eles poden construir espacios, mundos virtuais afastados. Por exemplo, viaxar a Exipto ou viaxar no espazo, viaxar a Estados Unidos ou a donde queiran. Despois tamén sirve a realidade virtual para conceptos que igual son complicados, a través da realidade virtual sean moito máis fácil e de moito mellor acceso. Pero, bueno,
cando traballamos con realidade virtual non todo é beneficioso e non todo é maravilloso. Hai que ter cuidado á hora de traballar con realidade virtual e, sobre todo, hai que ter cuidado porque os rapaces non poden estar sós e, ademais, necesitan da compañía de un adulto ao lado e non deberíamos de iniciar as experiencias con realidade virtual antes dos 8 ou dos 9 anos. O lugar onde estemos debe ser un lugar seguro, onde non haxa atrancos, porque os rapaces teñen que se mover e teñen que xirar a cabeza para descubrir eses mundos en 360 grados. Temos que ter cuidado se na aula ou se traballamos con algún alumno ou alumna que teña algún tipo de enfermidade cardíaca ou similar, porque aí sí que é complicado e non deberíamos de utilizar a realidade virtual. Os períodos aos que deberíamos de expor aos nenos pois non deberían de sobrepasar tampouco 15-20 minutos. Na aula utilizamos a realidade virtual pois ao mellor durante 5 minutos ou durante 3 ou 4 minutos. É dicir, temos unhos cascos e un dispositivo móvil e vanse pasando e realmente o que acceden é 2 ou 3 minutos ou 4 é suficiente. Hai moitísimos tipos de visores que podemos empregar. Nos utilizamos normalmente na clase os de cartón, os cardboard. Hai que ter cuidado de protexer o móvil porque pode caer se non temos cuidado. O que vos dixen antes de que traballemos acompañados de adultos, supervisados sempre, tampouco estaría de máis, ao mellor, que pediremos ao principio de curso unha autorización ás familias para que nos desen permiso para traballar co alumnado coa realidade virtual. Eso, que teñamos cuidado, que non todos son beneficios. Agora vos vai a contar Patricia como traballamos, con que. Vale, como vos comentaba antes, a nosa idea, cando comenzamos con este grupo de traballo, era de investigar, era saber cales eran as ventaxas que podía ter traballar coa realidade virtual na aula e como se podería traballar realmente. Isto levounos a que durante o primeiro trimestre aproximadamente o que fixemos foi basicamente buscar aplicacións para coñecer como traballar a realidade virtual nos, os profes. Despois de investigar distintas aplicacións, quedámonos definitivamente con CoSpaces. Quedámonos con CoSpaces, que é unha multiplataforma que ten dúas versións, ten unha versión de pago e unha versión gratuita. Que é o que precisamos para poder traballar con esta aplicación na aula? Bueno, o primeiro que precisamos é ter unha conexión de internet e despois, en canto aos aparatos, podemos usalo tanto para iOS como para o portátil. Cal é a diferencia de utilizar un iPad ou utilizar un portátil? Bueno, pois a diferencia é basicamente o resultado final, digamos. Actualmente, para programar únicamente se pode utilizar o portátil. Todavía non está activada esa opción no iPad. Que máis precisamos? Precisamos tamén de gafas de realidade virtual, como comentaba Begoña, e os móviles para poder velo a través das gafas. Isto, claro, é necesario se o que nos queremos facer é unha experiencia inmersiva na que os alumnos poidan ver o traballo que están facendo dende dentro. É certo tamén que non é estrictamente necesario utilizar as gafas e o móvil, xa que podese ver todo o escenario e xogar e ver o que se estuvo creando sin elas. O que vos comentaba é que se pode programar tamén, faise a través de Blocky, que é moi similar ao Scratch. Bueno, as últimas noticias son de que en breve van a sacar a versión para programar en tableta. En breve, agora un mes ou unhas semanas. Bueno, menos mal. Como traballamos con CoSpaces? Mira, CoSpaces é unha app moi sencilliña de utilizar, perdón. Ten unha interfaz moi clara, xa vedes, isto é o que vos vedes cando entrades na aplicación, todo está moi á vista, é moi sencillo. Temos unha galería na que podemos encontrar distintos obxetos que os nenos poden incluir nos seus proxectos, pero claro, non sempre poden incluir todo o que eles queren porque non está disponible nesta galería. Entonces, que é o que fan? Pois teñen outra opción que é a de bloques de construción e mediante eses bloques de construción eles poden crear eses obxetos. Pois, por exemplo, eu lembrome agora mesmo dunha creación que fixeron os meus alumnos e un dos nenos quería un helicóptero. Ele empeñouse en que no seu proxecto tiña que haber un helicóptero. Non o había na galería. Bueno, pois ele construíu o helicóptero utilizando as distintas pezas que encontrábamos neste apartado.
Despois, vedes esta columna que temos aquí desplegada, é unha barra de ferramentas que nos dá a opción de modificar os obxectos que nos incluímos nos nosos traballos. A través desta barra, o que poden facer os nenos é cambiarlle o tamaño, rotalos, xiralos, podenlle cambiar as cores, podenlle cambiar as texturas, que iso é algo que está moi ben e que están utilizando agora no proxecto de arte, poden duplicar, e despois o que poden tamén, finalmente, que xa é o último, é activar os obxectos que eles teñen no seu proxecto para poder despois codificalos, programalos e que se movan. Como vos dixen antes, traballamos con aprendizaxe baseado en retos. Clasificamos os retos en tres niveis de dificultade. No primeiro nivel, os retos son básicos e son simplemente para coñecer a aplicación. Pois, por exemplo, como se edita un obxecto, como se lle cambia a cor, como se fai máis grande, como se fai máis pequeno, como se pode borrar un obxecto, cousas así. No segundo nivel, os retos son un poquinho máis complexos. Disculpade, porque nesta versión vedes que non desaparece o fondo da imaxe, e, bueno, pois eso, a foto queda así un pouco horrorosa. No segundo nivel de retos, son retos todos relacionados con Blockly, con programación. Entón, aquí, eles teñen unhas tarxetiñas que os rapaces van pasando os diferentes retos, son, move un obxecto á dereita, move á esquerda, move para arriba, si choca con algo que leve a outra escena, ou o que sea. Todos retos relacionados coa programación. E no terceiro nivel, estamos falando xa de proxectos máis complexos, onde interveñen os mini-retos e os retos. Neste terceiro nivel, propoñémoslles, por exemplo, que fagan paisaxes, que fagan galerías virtuais, que fagan historias animadas, que reconten música, que reconten unha poesía, ou que fagan incluso videoxogos, escape rooms ou similares. Ben, como vos comentaba a Bego, todo faise a través de retos. Estes retos o que nos permitían é que pouco a pouco fosemos ampliando a complexidade do que se lle pedía aos alumnos, tanto na creación como na programación. Podedes ver aquí distintas cousiñas que lles fomos pedindo, fixemos paisaxes, fixemos simulacións históricas, fixemos museos virtuais, arte interactivo, a través do cal os alumnos, bueno, conto vos agora, fixemos historias animadas e utilizamos tamén, que isto foi do máis básico que fixemos, o que vos comentaba antes de que había profes de inglés implicadas tamén neste proxecto, eles o utilizaron para traballar o vocabulario, xa que a través dos paisaxes pois eles podían utilizar pequenos carteles nos que se poñía a palabra, os debuxos da palabra. Despois, aparte deso, en canto a simulacións, aquí é onde introducimos o do storytelling. Podese programar texto, podese incluir este texto, entón o que facían era ou ben inventar historias ou ben coller contos que xa coñecían e que xa leran e representalos aquí pantalla a pantalla. En canto a arte, pois en canto a arte é algo que estamos traballando agora mesmo, un pouco arte interactivo. Crean ou ben o máis sinxelo reproducir escenas de cuadros ou despois xa se van complicando, poden facer pequenos viaxes virtuais a través da arte, pois enseñando distintas épocas da pintura e do arte, falando dos pintores e de todo aquilo que eles aprenderon. E despois xa o máis complicado, o último nivel, que é o dos videoxogos. E a hora de plantexar un proxecto de realidade virtual, temos que ter en conta o que é a práctica pedagóxica, non? Nos utilizamos unha serie de plantillas de un canvas que está recollido, baseado no canvas de Conecta 13, onde, a simple vista, ao primeiro golpe de vista, temos desenvolvidas as competencias clave que se van a traballar, cales son os estándares, cal vai ser o produto final, a evidencia final de aprendizaxe do alumnado. Neste caso, podría ser unha galería virtual, unha simulación. Os típicos métodos de avaliación, cos que vos mostraremos máis adiante, comenzamos sempre cunha rúbrica, as tarefas, que tarefas ou que pasos vamos a seguir para levar a cabo o noso proxecto, como vamos a difundir o proxecto nas redes sociales, nos nosos blogs, a través de Twitter, que tipo de recursos vamos a utilizar, por exemplo, se utilizamos o ordenador ou se utilizamos tableta para facer o proxecto, ou un móvil, no qual temos móviles, para poder visualizar os proxectos. E logo, aparece aí en ferramentas TIC, co Spaces, Keynote, ClassKick,
notas de voz, porque son aplicacións que utilizamos, pois, por exemplo, para poñerlle audio aos nosos proxectos ou para facer o portfolio digital, que utilizamos ClassKick ou utilizamos Keynote ou Notability. E logo o tipo de agrupamento que, como nos dixemos, ás veces traballamos de forma individual, pero en outras ocasións o traballo pois é en equipo ou en parella. E o traballo que van a facer os alumnos na aula é un camiño que teñen que recorrer pouco a pouco e sempre danos a man. Neste camiño nos marcamos 6 etapas que teñen que ir cubrindo para poder chegar á meta, non? Que é a presentación do traballo. Primeiro temos a rúbrica, que é o primeiro que se lle presenta sempre, continuamos coa petición dun esbozo, despois ven a etapa da creación, o portfolio, a evaluación e, finalmente, o que a eles realmente lles interesa e o que lle saca máis chicha, non? Que é poder poñer as gafas e visualizalo. A rúbrica. Pareceros interesante, antes de empezar a traballar calquer cousa, que os nenos teñan moi claro que é o que se lles vai a pedir. Non solamente que é o que queremos que fagan e que será o que está considerado como ben feito, senón tamén cal é o peso que vai ter dentro do seu traballo cada unha das partes, o momento no que o teñen que entregar, que queremos que eles teñan, inclúa, e que será o que se considere que está xenial, que será aquelo que consideremos que está ben, e que é aquelo que, aínda estando moi ben o seu traballo, porque sempre está ben feito, que é aquelo que poden mellorar. O bocexo é o que teñen que facer antes de poñerse a crear na aplicación o seu proxecto. Realmente, un debuxo rápido, un croquis, un esbozo e unha pequena descripción informativa de como vai ser o seu proxecto. Utilizamos, como vos dixen, os profesores creamos uns cadernos en PDF que lle los compartimos, eles os abren en determinadas aplicacións, como por exemplo ClassKick, que é unha aplicación, pero tamén vai a través do navegador web, e onde eles van completando e onde van facendo eses bocexos. Ben, agora chegou xa unha parte que mola. Isto é guai. Aquí xa poden dar renda solta á súa imaginación. Eles séntanse diante do ordenador ou do iPad, dependendo do nivel, e aquí pensan que queren facer, como queren poñer, hai que darse a voltas á cabeciña, porque hai que pensar como represento aquilo que vin e que agora o teño que poñer aquí con estes 3 obxetos que teño, como vou a facer para conseguir que se movan, que é o que teño que facer para conseguir que o digan. Isto é o que realmente a eles lles gusta e donde se saca a chicha. Claro, ollo, aquí tamén hai que enseñarlle o demais o que están facendo. E vos podedes pensar a avaliación, bueno, aquí isto xa se complica, xa non mola tanto. Non, non é certo. Isto tamén lles gusta. Por qué? Porque están avaliando, si están enseñando o seu traballo aos seus compañeiros, claro. E podedes pensar, bueno, avaliación, xa teño que enseñar, igual poñome nervioso, non o ven por aí. Eles o que ven aquí é que van a presumir do que son capaces de facer. E mira que trucos sei eu para conseguir que este boneco se mova. Ah, claro, isto despois vai levar a que os demais lle pregunten: e ti como fuche capaz de facer eso? E ti como conseguiches que dese esa volta? O sea, que ademais de avaliar o que realmente fixeran, enseñan o vos que son eles traballando. Este é un exemplo de portfolio digital. Vedes que para cada proxecto, pois para unha galería virtual, para unha paisaxe, unha simulación, creamos un caderno virtual. Este caderno virtual ten diferentes partes. Pois temos unha parte onde eles teñen que espazo para facer o seu debuxo, poñer a súa información. Despois tamén teñen o seu espazo para poñer as capturas do produto final. Teñen tamén un apartadiño para que nos vayan contando pois que tipo de bloques utilizan para programar, si poñen audio, si non poñen audio, en que consiste, si é unha historia para que nos conten cal é a presentación ou non, o desenlace, e tamén para que nos compartan o enlace do proxecto para que quede aí guardadiño. Estos portfolios gardámolos en Drive para telos almacenados todos xuntos. Aquí vos deixamos unha pequena mostra de como os peques levaron á realidade virtual o que aprenderan sobre o descubrimento de América. Ben, como vos comentaba antes, aquí éramos 8 profes a traballar, entonces, cando xa botáramos a andar
nas aulas, se estaban facendo os seus proxectos, démonos conta de que era importante que pudésemos compartir entre nós todo o traballo que estábamos facendo. Entonces pensamos, como vamos a telo en común para que todas as profes que formamos parte do proxecto podamos ter acceso ao traballo que fan as outras aulas e poder aprender e ver cousas que nos interesaban. Pois o que fixemos neste caso foi crear un Padlet. Neste Padlet íbamos engadindo os enlaces daqueles proxectos que os alumnos iban creando. Como vedes, témolo aquí, este é un Padlet total, despois, cos que se foron subindo todo tipo de proxectos, despois hai outros Padlets nas que eran de historias, de monumentos, de postais, un pouco tamén por temática. Esta é unha pequena historia sobre o miño de papel. O miño de papel fixémolo no curso pasado para traballar o Día da Paz. Vou-vos a poñer o vídeo para que vexades un proxecto onde hai diferentes diapositivas, diferentes espacios, onde se introducen audios que son os propios alumnos os que crean os guións e van contando a historia. E despois tamén llevan programando para que teña un poquinho de interactividade. Era unha tarde de primavera. Unha nena aburriuse de xogar cos seus xoguetes. Entón, decidiu facer un chapéu. É un barco de papel. Que poidéramos velo. Cando se cansou de xogar con eles, En decidiu 360. facer un niño de papel. Botou toda a mañá xogando con el. Preme na nena. Pola tarde, Na nena, a nena cambiamos de fía escena. parque cos seus amigos. O miño gustabanlle os xogos dos nenos. O miño decidiu contarlles historias aos nenos, pero eran cosas de desgracias, miserias... É dicir, cosas que fan xorar os nenos. Preme no miño de papel. Bueno, cada vez que vamos premendo, vamos cambiando de escena O e se miño, vai desenvolvendo triste, marchou a historia e do ao miño de paso papel. encontrou unha lavandaría e pensou para si. Se me lavo. E chegamos ao aprendizaxe formal contra o aprendizaxe informal. Xa vos empecé falando de aprendizaxe formal nas aulas, que explicámoslo o que estábamos facendo, e o aprendizaxe informal no Club de Código. No Club de Código traballamos con unha serie de tarxetas con eses 3 niveis de retos que vos dixen, e onde os propios mentores van cuñando, certificando que os alumnos, que son nenos que queren aprender a programar e queren aprender a traballar con realidade virtual, pois veñen cada reto que é superado, pois lle cuñan e pasa ao seguinte nivel. Bueno, pois eso. Mirade, o que vos comentaba Bego, dos 3 niveis, nós temos todo isto ordenado, digamos, en 3 niveis. O básico sería o ninja, despois estaría o rockstar e despois sería o gurú. A nosa idea é traballar a través da gamificación. Eles están acostumbrados ao traballo, fora do traballo tamén, a través de xogos e recompensas. Entón, pareceunos que era unha idea moi boa para levar aquí o Club de Código e o noso traballo. Como teñen que facer para pasar dun nivel a outro? Pois a través do que eles tamén consiguen no programa. Se consiguen xogar videoxogos creados no Club do Código, sentarse durante un día a semana con compañeiro que elixan, son ninjas. Isto vai aumentando a súa complexidade tamén. Por exemplo, se son encargados durante unha semana do material electrónico do clube, se toman lista, pasan lista de asistencia dos mentores ao clube, aí suben a Rockstar. Claro, a eles o que lles gusta realmente é enseñarlle aos outros, ser mentores. Eso é algo que para eles é superimportante. Aquí xa chega ao nivel gurú. Por que é tan importante para eles? Pois porque poden enseñar os seus trucos, poden enseñar todo o que eles coñecen, poden demostrar todo o que eles saben e, o mellor, transmitirlo aos seus compañeros, xíntense útiles. E rematamos a nosa intervención pois con un pequeno videoxogo, unha especie de escape room. Sabedes que está moi de moda últimamente os escape rooms. Un grupo de xente ou un grupo de alumnos quedan encerrados en un lugar e teñen que intentar sair. Pois este é un escape room virtual, digital, onde a través dunha serie de desafíos, neste caso 3 desafíos, un grupo de alumnos que está encerrado ten que intentar sair de ese lugar. Póñovolo. Tivemos que buscar música, sempre buscamos música libre de dereitos. Introducimos diálogos.
respostas. En este caso fallamos, imos a unha pantalla de erro. Neste caso a resposta era correcta, pasamos á pantalla de acerto, segundo desafío. E agora chegamos ao terceiro. Bueno, vedes que imos directamente porque non temos demasiado tempo e esta é a solución. Foron capaces de escapar. Moitas grazas pola vosa atención. Isto foi todo. Gracias.